Isto que acabades de escoitar é unha versión en pequeniño dunha gaita que fixemos hai uns anos da pipa galega que tiña, 4 bordóns e un punteiro cilíndrico de palleta. Esta é unha versión máis reducida, máis manexable, tamén máis fácil de construir e que ten este resultado sonoro que acabades de facer, pois interesante para tocar con instrumentos de pouco volumen, pois como violíns ou zanfonas ou cousas dese estilo.